Vamos a seguir traballando nunha dobre vía con un único obxectivo. Onte propuxemos que Nova Galicia Banco, despois da autorización do Fondo de Reestructuración FROP, utilizara ou ben proseguir coa arbitraxe no Instituto Galego de Consumo, arbitraxe administrativo, ou ben iniciar unha nova vía a través de un acordo no ámbito xudicial, abandonando os preitos iniciados e sin necesidade de que haxa sentencia a aboar o 100% da reclamación. O único obxectivo, como digo, é que o 100% das persoas que foron enganadas recuperen o 100% dos seus aforros. Acabamos de recibir a confirmación de Nova Galicia Banco de que aceptan esta proposta e que Nova Galicia Banco iniciará unha nova vía no ámbito xudicial para poñerse de acordo con moitos dos que reclamen sempre que haxa igualdade con outros que xa percibiron o 100% dos seus aforros na vía administrativa. Por lo tanto, podemos xa confirmar que Nova Galicia Banco acepta o plantexamento do Goberno e que empezarán a establecer protocolos entre os letrados de Nova Galicia Banco e os letrados das persoas reclamantes.